...9 de abril de 2024. Algo de nuramento no ceo aquí en Santiago de Compostela. Mais quente o sol, un día soleado, nubes e claros. Coa mañá que fixo onte, luns 8 de abril de 2024, non parecería que pudese facer tal día. Pero bueno, pero se ve como está o tempo, de revolto. Non obstante, cada día é como é. Abril é así e a primavera é o que é. Non obstante, hai que ter en conta e saber o que son estas cousas e comprender os cambios climatolóxicos dun día para outro. Ás veces moi radicais. Xa veremos pola noite, non chove. Moito máis non podo dicir. E con isto rematamos. Se queredes ver o vídeo de onte, nos comentarios vos deixarei o enlace daquela curta. Agur.